En Santa María de Nebra, no concello coruñés de Porto do Son, está a aldea de Foloña, que é irmá das vilas de Foulogne en Francia e Fologne en Bélxica. Foloña deriva do latín Fullonia, que á súa vez procede de fullo fullonis, que significan folón ou batán. O folón ou batán é un aparello movido por auga que ergue e deixa caer unha grosa viga de madeira que na punta ten un mazo que bate, apelmaza e suaviza o áspero pano da lá. Os folóns ou batáns son imprescindibles para abatanar as mantas e os mellor conservados son os de Mosquetín, en Vimianzo. Todas as comarcas tiñan cadanseu folón ou batán, e iso vese na toponimia. O topónimo máis extendido é o Batán. En cambio, o folón só o atopamos nalgúns concellos de Ourense e Pontevedra. Foloña aparece como Villa Fullonia en documentos do mosteiro de Toxosoutos de 1170 e 1174. Isto significa que o primeiro dono do lugar se chamaba Fullonius, que é nome do oficio. Así, Foloña sería a vila do bataneiro. Ben falado! Planta con espiñas e flores amarelas. O toxo. Ves como sabes? Folón ou batán. Manta de batán era a manta feita na casa. Un batán está mallando seguido nos panos e por iso o laretas, esa persoa que non para de falar do mesmo tema, decimos que é un batán ou que parece un batán. Sempre coa teima de Deus e dos santos, parece un batán. Un batán era unha industria da aldea que pro que é unha aldea facía moito barullo. Por iso esta frase de Moraña: cando se xuntan os alumnos de todos os cursos no patio, fan un batán. Pero hai outro dito dos batáns que lles quero dicir, duro como un batán. Ese home con 93 anos vén a andar todos os días de tan lonxe, é duro como un batán. Duro como un batán é o que eu desexo pra min e pra todos vostedes. Abur.